Antes de nada, para empezar, como digo en Castela, esto de la mies es mucha y los brazos pocos, aquí teríamos que decir que la mies es mucha y el tiempo es poco, voy a intentar sintetizar un momento da historia da música bastante complexo e que ten moitos flecos, e váyase por diante que aquí voume deixar moitísimas cousas no tinteiro e que isto non é máis que unha pinceladiña para, espero, estimular a curiosidade daquelas persoas que ao mellor non están metidas nisto. Bueno, meténdonos en materia, como empezar con isto? Bueno, pois para empezar, puxen a imaxe do planeta Terra, que supoño que todo o mundo a recoñece, e no centro a imaxe dun compositor, digamos, determinante, importante do século XX, que é Karl Heinz Stockhausen. Por que empezar así? Pois o que queira saber o desenlace destas dúas imaxes terá que esperar hasta o final. O sea, que estades atrapados, xa non podedes escapar, porque xa vos estimulei a vosa curiosidade. De acordo? Así que isto queda para o final. Bueno, para entrar en materia, cando me plantexaron falar un pouco da música do centro, da parte central do século XX, plantexóxeme un problema que se nos plantea a todos os historiadores da música, musicólogos, etc. É dicir, como dividir ou facer unhas épocas un pouco que teñan certo sentido. Para os historiadores en xeral, facer épocas non é máis que unha ferramenta. Me explico, é unha ferramenta para poder entender, poder acotar e pensar, bueno, vamos a poder asimilar claramente feitos que ocurren simultaneamente e que a veces non teñen moita, digamos, moita conexión entre eles. A mí se me ocurriu dividir nestas tres partes e irei explicando un pouco por que de cada unha desas tres partes, non? Durante esta pequena charla que vamos ter, irán aparecendo certa información na pantalla, que eu non me vou parar a deter a lela, podedes observala mentras vou a colocar pequenas audicións de fragmentos musicais que eu creo que son relevantes para entender o feito musical desta época. Entón, dividir en tres partes. E por que en tres? E a resposta sería por que non. É dicir, digamos, unha parte sería a música anterior á Guerra Mundial e logo as consecuencias despois da Segunda Guerra Mundial, de acordo? Entón, irei explicando en cada unha das partes por que elixo esas datas, inda que xa vaya por delante que vamos a ver moitas obras que non se cinguen a esas datas, que son un pouco anteriores ou un pouco posteriores, porque afortunadamente, como dicía un profesor meu, chegado o cambio de época, poñamos por caso 1789, na Revolución Francesa non deixaron todos de ser modernos e pasaron a ser contemporáneos nun día. Iso é unha cousa de sentido común, pero que convén recordar de cando en vez. Entón, vamos meter en materia e vamos entrar nesta primeira parte. Se nos achegamos un poquinho á música desta época, a música, digamos, dos anos 30, da música que se fai durante a Guerra Mundial, o que se observa é que, digamos, ao contrario do que pasaba no inicio de siglo, e que supoño que algún de vós asistiu á conferencia anterior vería, que os elementos, digamos, máis de revolución, de cambio na música, como eran aqueles da tonalidade, o expresionismo, etc., quedan un pouco, non digamos que desaparezan, pero quedan como latentes. Seguramente é unha causa digamos, que ten que ver coa sociopolítica da época, e co problema económico que hai na época, e problemas sociales e problemas políticos. Digamos que é un momento moi de crise, porque venimos dunha crise moi forte que foi o crack económico do 29, o ascenso dos totalitarismos en moitas nacións e un clima de preguerra. E os músicos, evidentemente, non viven desligados da sociedade. E iso, digamos, que de alguna vez cortoulle, podíamos dicilo en términos colocales, cortoulle as alas a algunha xente para seguir compoñendo facilmente, quedou un pouco o que se observe certas tendencias que quedaron como consolidades e que seguiron aí, e que moitas deles, ímolo ver hoxe, agroman con forza despois da Segunda Guerra Mundial. Iso sería un panorama xeral, e como todas as xeralizacións, ten moitos matices, a veces ten tantos matices como contradiccións. Entón, o que vos propoño é ir vendo algunhas cousas, que ninguén teña medo se aparece algunha partitura, non vou exixir que ninguén a lea, ninguén a cante, o sea, todo mundo tranquilo, pero un pouco para ilustrar. Neste tema das partituras non fai falta saber moito para ver que a veces as partituras teñen este número de notas ou teñen este outro número de notas e que eso se reflexa no tipo de música que hai detrás. Estou un pouco simplificando o discurso para facerme entender. Entón, vamos ir vendo algunhas correntes desta década dos anos 30. A primeira sería ver que pasou co dodecafonismo. Se viñestes, supoño, a charla anterior, falouse do dodecafonismo, e se non viñestes, pois, os actualizo en un pequeno curso de dodecafonismo nun minuto, curso que está aínda por sin patentar. O dodecafonismo era
digamos, un sistema compositivo ao que chegou aquel compositor que está ali, Arnold Schoenberg, un pouco para poderlle devolver a música un sistema constructivo que perdera durante o principio do século XX. Básicamente se basea en utilizar unha serie de 12 notas, que son as notas blancas e negras do piano, para entendernos rapidamente, dunha escala, e a partir dele construir toda a música a partir diso. Do decafónico, 12 notas. En 1933, e por eso explico as datas, Schoenberg marcha a Estados Unidos, un dos seus discípulos, Alban Berg, morre no 1935 nunhas condicións casi anecdóticas, e digamos que Anton Weber, que é aquel señor que está na esquerda, é o que queda un pouco como continuador deste tipo de música. Un pouco hai que velo desde a perspectiva nosa, pode ter moita importancia, pero naquel momento Anton Weber é casi como un músico un pouco illado, nun círculo moi restringido, porque a súa música non ten o impacto que vai ter despois. Vamos a explicarlo despois. Entón, para iso quería vos traía unha obra del, que é o Concerto Opus 24, para 9 instrumentos, onde, explicado así moi sumariamente, se observa como Weber traballa, aparte de coas 12 notas, organizando as 12 notas dentro das 12 notas e a súa vez organizando todo o discurso con elementos moi puntillistas e relacionados pola duración, polas alturas, é dicir, traballando así de unha maneira, digamos, moi microscópica, que a súa vez ten unha relación coa macroscópico. Bueno, cal é o resultado desta música? Insisto, impacto será posterior, e despois vámoslo a ver. Trago unha grabación de exemplos pequeniños, exemplos de 30-40 segundos, máis que nada para que fagamos aquilo que decía Rick Perlman, que el chamaba, un guitarrista de jazz, chamaballe o baño do son, que é moi importante que, antes de saber moita música, que nos bañemos de sonido, nos bañemos no estilo, é un pouco o que viña a decir el. Bueno, que Weber traballaba a un nivel moi microscópico, incluso nesta obra, que creo que foi a co que se rematou o concerto anterior, se non me equivoco, que é o Opus 27, non a vamos a escoitar, pero se un se fixe un pouco como están determinados os colores, pode ver que as cuadros cos mesmos colores representan notas e figuras que se colocan en modo de espello. É un traballo moi minucioso, moi relacionado coa organización interior da música, e que logo terá repercusión. Así que agora vamos a aparcar un pouco a Anton Weber hasta as 8:35, aproximadamente. De acordo? Outra corrente que aparece nesta época é que había que preguntarse que pasa co neoclasicismo. O neoclasicismo foi outra corrente, non desta época, sino que xurdiu nos anos 20, que basicamente, moi resumidamente, viña a decir que unha serie de compositores en diferentes países querían que a mellor maneira de facer música moderna non era mirar na innovación, sino mirar nos elementos clásicos da música, da tradición, digamos, para entendernos de Mozart para atrás, solo que actualizadas coas novedades, coas innovacións que podía haber nesa época. Era unha especie como de fusión de elementos, máis ou menos. Digamos que é unha música que está máis na tradición tonal. E cando digo tradición tonal, para que se me entenda, quero dicir que é como se construía a música occidental, para que nos entendamos, todo o mundo ten na cabeza, pois máis ou menos desde a época de Bach, un pouco antes, hasta o ano 1900. Ese é o noso sistema constructivo, para que non teña un pouco as ferramentas musicales, un pode poñer a veces a radio e coller un éxito de moda, e está feito no sistema tonal, con toda a probabilidade. Entón, digamos que estes músicos queren un pouco como amalgamar as dúas cousas. Isto foi unha corrente sobre todo importante nos anos 20. O propio Stravinsky, que quizás é un compositor que nos pode sonar un pouquiño máis a todos, en España a xeración do 27 musical, porque quizáis todos coñecemos a xeración do 27 poética, pero hubo unha xeración de 27 musical moi importante, entre eles un paisano de aquí desta cidade, que era Xesús Balegai, que está aí incluído e que, bueno, non nos vamos a estender, e que, bueno, un pouco o derrotero desa xeración musical era iso. Vos poñer un par de exemplos, un da Sinfonía en tres tempos deste... Aí está. Deste compositor, Fernando Remacha,
E aquí me vai pasar algo que me vai pasar durante a charla. Vou vos poñer algúns exemplos de música que se fixo nunha época, pero non se chegou a estrenar hasta casi 60 anos despois. A Sinfonía en tres tempos de Remache é unha obra moi avanzada e que realmente non se estrenou hasta no 90 e pico por creo que foi José Luis Temes e a Orquesta de Málaga. E vedes observar que é unha música moi diferente a anterior. Voilà. Tamén podemos, na mesma liña, escoitar un fragmento da Sinfonía en Do, de Stravinsky, que o señor, bueno, está por fastidiarme isto, un señor ese que aparece aí dirixindo. Bueno, un pouco partindo destas bases, que pasou despois do neoclasicismo? Supoño que tedes observado que é moi diferente a música de Weber da música destos exemplos que vos acabo de propor. Digamos que despois do clasicismo hai unha corrente moi importante en Europa que é seguir neste tipo de música, digamos, baseada na tonalidade, pero un pouco, quizás isto é un pouco complicado de explicar, volvendo a cara un pouco a que era unha expresión máis espontánea do compositor. O problema do neoclasicismo, como toda música que se fai con formas predeterminadas, eso que a todos nos sona de unha sonata, unha sinfonía, é que un pouco o compositor xa ten o molde para facela. Por iso se fala de objetivismo musical, e, bueno, xa son un pouco palabras un pouco máis complexos. Hubo unha especie como de pequena reacción, quizáis a máis interesante ese grupo que se chama Les Jeunes France, que é a Francia nova, a Francia dos xoves, liderada por a primeira etapa dese compositor que aparece aí, que é Olivier Messiaen, que é digamos, tamén unha pedra importante na composición do século XX. E, aparte destas tendencias, que podíamos incluir algúns dos compositores e nomes que vos poño aí, hai digamos, unha personalidade un pouco aparte, que é a personalidade de Béla Bartók, que digamos que é un compositor de orixe húngaro, que o que fai é facer a súa música, digamos, a partir de tres elementos. Basearse no folclore do seu país, para construir novos elementos diríamos, de armonía, de construcción musical, rítmico, que eso creo que é fácil de entender, e tamén un sistema constructivista, se basa a veces nas matemáticas, na serie de Fibonacci, este tipo de cousas, na proporción áurea, e logo tamén ten un aspecto pedagóxico. E en ese sentido traigo a obra Microcosmos, porque vos o que, espero que vos quededes o concerto, o que ides escoitar logo é unha obra de George Crumb, que é o Macrocosmos, que garda certa relación na idea de mostrar a través dunha serie as posibilidades técnicas dun instrumento, neste caso no piano. Si con Bartók non estaban agatadas, e de lo ver con George Crumb, aquelo vai moito máis alá. No caso de Microcosmos nace como unha cousa pedagóxica para o seu fillo, que é ese seu fillo Paul, que é ese que lle está tirando dos bigotes aí na foto, e vamos a escoitar un pequeno fragmento onde se observa moito esa base da súa música apoiada no folclore, no tipo de escala, digamos, que fai neste exemplo, e tamén no aspecto rítmico. Bueno, a Béla Bartók preguntarlle unha vez nunha entrevista cando marchou a Estados Unidos, no ano 1938, preguntábanlle nunha entrevista se a súa música tiña algo que ver coa música de Schoenberg, para que non entendamos na primeira música que vimos, de Anton Weber,
e ele dicía que non tiña nada que ver, que o seu sistema constructivo é totalmente diferente. Entón, é como unha peza, non me atreví a decir illada, pero non podo decir illada porque logo foi moi determinante tamén para moitos elementos que discurriron na música a posteriori. Bueno, chegados aquí, sempre fago unha pequeno paréntesis que algunha xente sempre me fusila por isto que digo, e é que nunca debemos perder o foco cando vemos unha música que nos parece moi evolucionada, incluso a veces moi evolucionada e moi vanguardista a día de hoxe, de que durante toda esta época había moitísimos compositores que seguían compoñendo o estilo romántico. E cando digo estilo romántico, digo estilo do século XIX, para que nos entendamos o estilo de Beethoven, Liszt, Wagner, cos seus matices. Sempre se pregunta este autor, do que vou falar un par de veces, Arnold Wiesel, é un estudioso inglés, que pasaría se os nazis ganaran a guerra. Isto é un pouco truculento, non? Pero, bueno, a historia escribe quen a vence. Non estou facendo aquí unha apoloxía do partido nazi, Dios me libre, porque logo as cousas se entenden mal e nos periódicos sale o que sale. Pero sí que diría, dice, bueno, se os nazis ganaran a guerra, o gran compositor do que estaríamos falando agora non sería nin Weber, co que empezamos a charla, ni Paul Hindemith, que aparecía por aí, sino sería ese señor, Hans Pfister, que era un señor moi afecto ao réxime e que facía unha música ao estilo puramente romántico, porque o resto da música que estades escoitando para o fascismo era música degenerada, e como tal se facían exhibicións de arte degenerado, onde se incluía o jazz e certas obras plásticas, digamos. Vale? Entón, sempre hai que pensalo, non? Logo volveréis sobre isto. Ben, como o mundo é grande, hai unha cousa que sempre me gusta remarcar, que Europa, ese cadrado de onde sale toda a música, a veces que sería un cadrado feito por Budapest, Viena, París, Berlín, ¿no? Sería un pouco como, e casi económicamente estamos na misma, ¿no? Es decir, non estou falando de Atenas, non estou falando de Budapest, en fin, bastante triste. Que pasa no resto do mundo? É moi curioso que o resto do mundo, que sempre é estudiado por musicólogos anglosaxóns ou alemáns, todo o que non está na súa dimensión pasa a ser nacionalismo. Porque, claro, teñen que darle unha aplicación, isto non é o noso, pois é característico. No que ocorre, e o caso latinoamericano nos anos 30 tamén é moi curioso, o que ocorre realmente é que o que fai a xente, os compositores desos países é, nos asimilamos o que nos ven de fora porque estudiamos nos conservatorios, pero queremos facer unha música diferente. De feito, hai un compositor mexicano que é Jesús Rolón, que tamén era director de orquesta, que nun momento dado chega a decir, a nosa música non virá polo romanticismo, por Beethoven e todo isto, sino virá por Debussy, que é un señor que a principios do século tamén fixo bastantes cambios, non? E é curioso empezar a pensar na música mexicana, que pode ser algo moi variado, é un país de 100 millóns con moitas variedades, e a combinación con Debussy pode ser algo moi variado. Pero, bueno, nesa liña, aí vos traigo algúns compositores moi interesantes, e vamos a escoitar un fragmento dun compositor chamado Silvestre Revueltas, dunha obra súa para a orquestra, bueno, empezou sendo unha obra para a orquestra de cámara, logo fixe unha ampliación, que é Sensemayá, que é de 1939. É unha obra que tamén estivo, voume atrever a dicilo, no caixón, e tamén nos anos 90 foi exhumada, e agora é un éxito. E, bueno, xa toca Dudamel e a orquestra de Caracas, xa se levanta toda a orquestra, etc. É unha obra que, ides escoitala, se coñecedes a consagración da primavera de Stravinsky, está claramente influída, inda que é unha obra, xa digo, escrito por un compositor mexicano que realmente se formara xa nos Estados Unidos e tirera a relación co que vamos ver agora despois. Vamos a escoitar un fragmento de Sensemayá, que está feita sobre un poema de Nicolás Guillén. Eu animo a cando salgades de aquí, despois do concerto, vallades e busquedes a consagración da primavera de Stravinsky, que escoitedes o final, tal cual un remedo da mesma. Ben, non podo deixar de tampouco poñer o foco sobre outra corrente que se chama o experimentalismo norteamericano, que eu sempre asocio a unha novela que é Un mundo feliz, que en inglés é The Brave New World, que ten outra característica, a traducción española, brave, unha cosa como osadía, e unha serie de compositores norteamericanos experimentais, moi asociados, quizás, excepto no caso de John Cage, bueno, tamén, á costa oeste norteamericana,
San Francisco, Los Ángeles, o deserto, algún deles foi un vagabundo, como Harry Parch, que creaba os seus instrumentos, e que teñen unha liña experimental, e que esta sí que é rupturista, e que non se basea ni no decafonismo que vimos ao principio, nin na neotonalidade do neoclasicismo. É algo totalmente diferente, que tamén lle pasa un pouco de Weber. Son moitas veces compositores que están, por circunstancias, non teñen un gran impacto, pero sí teñen impacto na seguinte xeración, e tamén na xeración europea e americana. Entre eles, bueno, hai varios aí, incluso, bueno, puxen a Ruth Crawford Seeger, porque isto sempre é unha historia de homes, pois xa pido disculpas mulleres, porque isto sempre facemos historia de homes, e algún día habrá que exhumar todo isto, porque xa entón non mea culpa. No? Pero, bueno, unha gran compositora, Ruth Crawford Seeger. Aquel señor que aparece ali con cara de mal humor, que é Edgar Varèse, que realmente é un francés que emigra a Estados Unidos en 1915 e que realmente é un compositor norteamericano aos efectos, emigra por Vigo, hai 100 anos. Eu, por se algún político na sala quere facer o ano de Varèse en Vigo, eu propoño, porque a veces celebramos cousas máis absurdas, entón, pois este señor, nas súas obras, demostra esa idea de me desligo da tradición europea, e el pensa, que é o que é unha tradición europea, a tradición europea, sobre todo, a música de corda. A música, esta bonita música, a música que decimos, sonan violines. Non? Entón, a súa música, en moitos dos seus casos, é utilizar, basicamente, percusión, como vedes, todo isto que aparece aquí é a percusión necesaria para a súa obra Hiperprisma, que está ali arriba, e na partitura, bueno, na partitura o que se demostra que é todo percusión e vento. Tense falado que o bo de Varèse naceu antes de tempo, que lle vería moito mellor nacer como 50 anos despois e participar da música electrónica, de cousas que vides a ver. Isto que digo agora, que parece unha boutada, unha parvada, logo vides ver que vai ter sentido. Bueno, pero, evidentemente, se mo permitides, como exemplo desta música vamos a escoitar un exemplo deste señor chamado John Cage, que xa estaba, cos que coñecedes, xa podemos dicir eso de que xa estaba facendo das súas, xa no ano 39, dentro da música contemporánea un dos maiores, porque é un señor que naceu no 1912, pero está sempre, como dicía Sean Berdel, non ten ni idea de armonía, pero ten unha enorme imaginación. Entón vamos a escoitar un fragmento do Paisaxe Imaginario que está ali arriba, que é o Imaginary Landscape, de 1939, que é unha obra realmente tamén visionaria. É para piano, percusión e para unha frecuencia gravada nun disco, en dous discos, perdón, a frecuencia é un sonido, un pitido. Entón, parte da gracia da obra é manipular esa frecuencia acelerando o disco, entonces a frecuencia sube, e se se decelera o disco, a frecuencia baixa. Os que somos da época do vinilo, sabedes, non? Isto de... Si se acelera, a cosa va... Eso digo para os que xa son digitales, pois que facerme entender, vale? Se nota mellor na grabación. A frecuencia gravada no disco, cando se decelera, baixa de altura. Ali tedes unha foto de John Cage, para o que non coñecedes, manipulando o piano, e o que facía era introducir elementos nas cordas para que logo manipular o timbre do piano. E isto o saco a colección porque a obra de Cram, que se vai tocar hoxe, realiza ese tipo de manipulación do piano no interior. Bueno, entón, para ir rematando os anos 30, gustaríame deixar, aparte de toda esta música experimental, que a súa vez existe esa música
que vive nunha especie de conflicto entre a tradición, a innovación e a súa vez en conflicto co medio social onde está. É dicir, o caso de Shostakovich na Unión Soviética é moi paradigmático, e tamén falar un pouco do que se chama mainstream. Mainstream é unha palabra inglesa que usamos moitísimos musicólogos para decir corrente principal. E por que o decimos en inglés? Pois non sei, porque somos así, eu que sei. E que son esa música que digamos americana que non é tan experimental, pero que está aí, buscando unha especie, como dicía Aaron Copland, un dos compositores que está aí, conectar co home común. De feito, ten unha obra que se chama así, A fanfarria para o home común. Entón, vamos a escutar un fragmento pequeno do seu concerto para clarinete, que estrenou Benny Goodman, o famoso clarinetista de jazz, porque é unha obra de 1947. E quero que vos quededes no ano 47, 48, porque ahora ides a escutar outras cousas do 47, 48, como dirían os Monty Python, totalmente diferentes. Bueno, volvemos á nosa división en tres partes e vamos cambiar de escenario totalmente. Vamos a entrar na posguerra, nos anos, digamos, finales dos 40 e anos 50, vale? E aí vamos a entrar nunha época moi acelerada, onde hai moi poucas, digamos, correntes como, bueno, siguen existindo as correntes anteriores, porque unha das cousas, digamos, máis interesantes do século XX, pero a súa vez máis dramáticas, é que todo o que aparece permanece. E iso non lle pasa só a música culta ou artística, iso pasa a todas as músicas. Un pode atoparse xente que ainda fai, poñamos por caso, pois toca tango como se tocaba hai 90 anos, non? Pero bueno, iso sería outra charla, outra conferencia. Vale, entón, que ocorre nesta época? Isto titulei no cara a organización total. Vamos a ver se somos capaces de explicarlo así un pouco. Despois do desastre da guerra, digamos que hai un elemento que pasa a ser central, logo que pasará central na historia da música, que son os cursos de verao que se empezan a facer nunha pequena localidade alemana que é Darmstadt. A idea de facer estes cursos é moi diferente da que se logo se ten pensado, e explico por qué. Porque Darmstadt quedou como unha idea da vanguardia máis absoluta, da música máis puntera. Pero en principio Darmstadt tenía unha especie como idea de restitución. De moita desta música que acabades de escoitar, que era dos anos 30, era música que estaba oculta por diferentes razóns, porque era música de compositores perseguidos, de compositores que tiveron que emigrar, falábase moito de neoclasicismo, pero todas esas correntes coas que empezamos a charla, relacionadas ao serialismo, de decafonismo, estaban soslayadas. Incluso autores como o propio Stravinsky, como o propio Paul Hindemith, como o propio Bartók, desapareceron un pouco do meollo cultural, polo propio drama da sociedade. Entón, a idea inicial deses cursos era un pouco recuperar esa idea. Pero no ano 1947, a chegada de tres persoeiros, que son René Lebovic, un alumno de Anton Weber, de Olivier Messiaen, que xa o vimos anteriormente, e de Edgar Varèse, que era este infante terrible que vos decía o francés que marchou por Vigo e tal, cambia un pouco a idea e abre un camiño a aparición dunhos novos compositores máis novos, dunha nova xeración, con moitas inquedanzas, e con moitas ganas de abrir un novo camiño. Algún deles tedelos alía, Boulez, Maderna, Stockhausen, o propio Nono. E a partir de aquí, moi resumidamente, se inicia un camiño que vai levar a que estes compositores se acollan unha corrente que posteriormente chamouse como estructuralista ou mellor serialismo integral. Moi resumidamente, que é o que pensaron estes compositores? Así, contado dunha maneira un tanto coloquial, que é o que pensaron? Bueno, pensaron que si co sistema de 12 notas aquel de Schoenberg podían seriar todo, podían decir ordenar toda a música e dicir, por que non aplicamos eso a todo? Igual que seriamos a música pensando primeiro do, logo fa, logo re, logo mi, vámoslo facer con todo. Primeiro a intensidade, primeiro baixiño, primeiro piano, logo forte, logo tal. Logo podemos tamén ordenar todas as medidas das duracións, primeiro isto, logo que dure isto, decir o que se di música blanca, negra, corchea, etc.
Ordenar todo dunha maneira é o que se chama serialismo integral, porque a serie se aplica a todos os parámetros musicales. Isto foi un pouco a idea por onde empezaron a circular. Iso fascinoulles, non? Entón, estamos na gran época do serialismo integral. É curioso que xa en América, un compositor como Milton Babbitt, sin ninguna conexión con estes compositores europeos, chegou ás mesmas conclusións. Pero iso pasa moitas veces na historia. E o que vos falaba antes de Schoenberg e a música do Decafónica, que supoño que se falou na semana anterior, paralelamente había un compositor americano, Howard, que inventou unha cousa que se chamaban os tropos, que era casi o mismo. É dicir, como que o ambiente, o caldo de cultivo, o que din nos laboratorios, o crisol, fai que eso, de alguna maneira, poda chegar a conclusións parecidas. Bueno, estes compositores empezaron a traballar desta maneira, e a pedra de toque foi algunhas composicións como esta de Olivier Messiaen, que era profesor de moitos deles, esta obra que se chama Modo de Valores e Intensidades. E aquí está toda a música feita, como vos digo, seriada, e é curioso porque, bueno, logo comentarei un pouco. Bueno, música, ainda que non aparezca, estructurada hasta o mínimo detalle. Outra cousa é se logo a percepción é caótica, pero iso non me vou meter no tema das percepcións e de todo o debate que se xenerou despois. Bueno, lanzados nesta idea, Pierre Boulez, un dos compositores, publica un ensaio famoso que é Schoenberg é mort, o sea, Schoenberg morreu, no ano no que morre Schoenberg. E con moi mala uva, é dicir, el fala dunha morte física, pero fala dunha morte para a historia. É dicir, ven a decir que os compositores novos, a nosa músico no que nos vamos a fixar anteriormente é aquel Anton Weber co que empecé a conferencia. E tamén fala de Debussy, a outros niveis que non me meto por falta de tempo. É curioso porque entón se produce unha especie desos momentos paradóxicos da historia no cual un compositor que se supón se fora moi rupturista e vanguardista, que foi Schoenberg, de feito é un libro inteiro que se titula así, o caso Schoenberg, sobre toda a controversia que crea en Viena a súa música a principios do século, para estes compositores novos pasa a ser un compositor no romántico e casi máis relacionado co vello que queren abandonar e se pasan un pouco a un discípulo del. Bueno, cousas da historia. Non? Entramos así no, digamos, no momento ácido desta música serial, podemos escoitar un fragmento pequeno de Kreutzspiel, que é unha obra de Stockhausen, e debos grabando o nome de Stockhausen, que vai aparecer algunha vez máis, que é unha obra para clarinete baixo, oboe, piano e percusión. Tamén construída nestes parámetros de orden e seriais. Non deixa de ser curioso que paralelamente en Estados Unidos se está dando algo así como o camiño contrario. Se aquí a idea é matizar e controlar todos os elementos da composición, en Estados Unidos unha serie de autores como Earl Brown, o Morton Feldman, o propio John Cage, o que tratan de facer é deixar ao músico a posibilidade de intervir e a posibilidade de que ele elixa algo da música que se vai tocar. Se mirades esa partitura, porque é unha partitura, de Morton Feldman, que está aquí, esta que está baixo a esquerda, aí veredes que, o que vos decía antes, sin controlar moito o que é o tema das notas e tal, veredes que iso non se parece nada a unha partitura convencional. Aí o que Feldman propón é que partes dos músicos elixen de tocar o máis grave ou máis agudo, que algúns instrumentos de corda pois toquen nesta técnica ou noutro, pero non nos di que nota, non lles especifica que nota facer. Poñamos por caso, se eu son o violinista 1 que está co violinista 2, 3 e 4, cada un sabemos que vamos dar unha nota aguda, pero
Entón, aí se empeza a pensar non tanto na nota individual, sino na masa de notas sonoras. Iso é importante polo que vamos a ver despois. Vamos a escoitar un fragmento. Bueno, vamos rematar este momento crucial dos anos 40 e 50 con outra gran aportación á música, que é a aparición da que se chama música, logo chamouse música electrónica. A relación entre a tecnoloxía e a música é moi antigua. Un pode pensar que un instrumento musical non é máis que un elemento de tecnoloxía, non deixa de ser un elemento tecnolóxico, no digital ni electrónico, pero se o vira unha persoa do século XIII quedaría maravillado, incluso intentaría facerlle un exorcismo ou algo así. O que é un pouco diferente a partir desta época é que podemos utilizar os medios electrónicos para manipular o sonido solo con ese medio electrónico, sin necesidade de ter unha referencia musical, tanto nun instrumento convencional como, digamos, nun instrumento electrónico que reproduzca un instrumento tradicional. Neste sentido, por resumirvos, hai como tres fases. Un primeiro momento relacionado co ámbito parisino, e aí estaría Pierre Schaeffer, que consiste en gravar música, gravar sonidos, perdón, e logo manipulalos con unha cinta. Logo, hai unha segunda fase, aí tenemos outra vez a Stockhausen, por exemplo, que é o que idea facer o camiño inverso, é dicir, se un sonido podo analizalo, eu podo coller ese análisis para facer un sonido eléctricamente e crear sonidos novos, incluso reproducir o mismo sonido. Bueno, eso expoñería de camiño do espectralismo, pero eso será para o seguinte conferenciante, para entendernos. E finalmente, por exemplo, esa obra que tedes aí, de Saint-Just, que é O Cántico dos Adolescentes, que é unha mezcla de sonidos grabados e sonidos xenerados electrónicamente. É a voz dun adolescente que recita, creo que un salmo de... Bueno, que dei así un pouco... Bueno, manipula a grabación da voz do adolescente con música electrónica. Isto nos abre unha idea nova do que pode ser a música. Temos que poñernos nesa época. E quizá unha porta algo máis que a música, e quizás o que hoxe moitos creadores chamanlle arte sonoro, de alguna maneira. Vamos a escoitar seguidos esos tres exemplos e un cuarto que vos deixo a vos para que pensedes que pode ser. Esa é unha partitura, a primeira partitura electrónica, Studi 2, pero... Isto sería a Sinfonía para un home só de Schaffer. Isto sería Estudio 2 de Stockhausen. Esta está xenerada solo con elementos electrónicos, non son grabados, non son sonidos grabados. Isto sería o Canto dos Adolescentes, que mezcla as dúas ideas, elementos grabados con elementos xenerados electrónicamente.
e esta última, que da de cal dixen que iba a sonar, pero manteño enigma, que é música electrónica xenerada electrónicamente. Esa é a banda sonora da película Planeta Prohibido, que foi a primeira banda sonora feita só electrónicamente, e que trouxen porque de vez en cando me gusta reflexionar cal é o impacto na cultura en xeral deste tipo de cousas, e non parece que todo queda nun laboratorio como aislado para un gueto. E tedes, Planeta Prohibido foi feita polos esposos Barrón nun estudio, e está incluso aí Leslie Nielsen, máis coñecido por Aterriza como puedas, Agárralo como puedas, ese tipo de películas un pouco disparatadas. Vamos rematar, e vamos entrar xa no último apartado. No último apartado, despois desta época de serialismo integral e electrónica, así que tamén cambiamos de escenario, e entramos no que un autor que me gusta moito a min, un estudioso inglés que se chama Paul Griffiths, chamalle esa época, el la sitúa un pouquiño despois que a Camín, pero chamalle Saír do laberinto. E chamalle Saír do laberinto porque considera que esa música baseada no que vos explicaba do serialismo integral chegou a tal momento de saturación, incluso chamase a tal utopía de control, que había que salir deso, que eso era unha atadura tan brutal, que había que buscar outras salidas, é dicir, outras alternativas. Para min, vou facer a emenda a Griffiths, non son ninguén, son unha persoa, un galego que pouco máis podo facer, non me vai escoitar, para min é sair, pero entrar no laberinto, porque a partir de aí entramos nun aspecto que nos vai levar á conferencia de despois de Semana Santa, que é a inevitabilidade do polistilismo. Vamos a entrar nunha época onde hai moitísimas posibilidades de estilos, moitas correntes, que non afectan só a un compositor ni a un creador, sino que un propio creador pode picar daqui, dacá, dalá e a súa vez crear. Entonces, que opcións temos, que saídas temos para sair do laberinto que a súa vez nos van a meter noutro laberinto? Bueno, eu vos propoño algunhas. O primeiro que fan un pouco os compositores europeos é mirándose un pouco na indeterminación americana, darlle flexibilidade ás súas obras. Por exemplo, Stockhausen crea, bueno, non é único, o que se entende por forma móvil, da que tedes aquí un exemplo, que está mal, non é Claveristuk 9, é Claveristuk 11. Isto que tedes aquí é unha obra feita cos parámetros esos do serialismo, pero son como partes que o executante pode elixir en que orden tocalos. E ao final de cada parte hai unha pequena indicación que lle di como tocar a seguinte. É dicir, supoñamos que empeza pola primeira e ao final pon a seguinte tóquese piano, con este ataque ou con esta... Entonces, el salta outra e así fai un ciclo completo. Iso que se chama forma móvil. E é un pouco é o que distingue a veces a forma indeterminada dos europeos dos americanos. Os americanos son, como digamos, máis libres, máis plásticos, vistes esas partituras que eran algunha era casi como unha pintura, e eles, digamos que, móvete, pero móvete dentro dun rego, ou dun carreiro. Vou escoitar un fragmento de Claveristuk. Chegados a este intre, vou retomar ao autor Arnold Wiesel, e que el fala dunha cosa que se chama respostas dos maiores, eu chamolle que fixestes estes anos, non? É dicir, con todas estas innovacións, con todos estes compositores novos, que pasa coa xente maior? Que estes compositores que agora son novos, actualmente logo se volverán maiores, estarán no mesmo proceso, no século XX, é dicir, e el fala deses compositores, non son todos os que están aí, pero algúns compositores que non sendo vanguardistas, pero máis cinguidos o que sería a tradición, tamén son innovadores, é dicir, a capacidade de innovar sin entrar nestas roturas de vanguarda que é un pouco que estamos vendo ahora nestes últimos minutos. Aí hai unha gran variedade, el incluso fala anos antes de autores como Szymanowski, Sibelius, é dicir, como compositores que sempre se les considerou como retardatarios, pero el opina
e creo que acertadamente, que hai música desos autores, ou como a que escoitastes de Aaron Copland do concerto do clarinete, que é música, digamos, tonal, pero esa música non podía ter ser feita 100 anos antes. Entón, está claro que hai un componente de innovación. Non? Isto é unha controversia que ainda non está resolta, e eu simplemente expoño. Non? Son un pouco, creo que o feito musical existe, e logo podemos entrar en outras consideracións. Por exemplo, Stravinsky o poño de exemplo no septeto o Benjamin Britten, que son xa xente máis maior que estes autores como Stockhausen ou Boulez. É curioso, nun momento dado, empezaron a traballar con isto da serie dodecafónica. Ali vos poño unha serie dodecafónica, unha serie de 12 notas, que é coas que fixo Benjamin Britten, esa ópera The Turn of the Screw, A Volta do Parafuso, basado nun libro de Henry James. E é unha obra, fixados, de 1954, basada en un elemento, digamos, de vanguarda, casi da mesma época do que acabades de escoitar, pero vedes que o resultado é diferente. Pero tampouco poderíamos dicir que é un compositor romántico do século anterior. Isto de aquí, vale? Eu sempre me permito algunhas salidas de tono, mellor, e recomendo escoitar un programa para os que estamos moi habituados á música contemporánea e estas cousas tan vanguardistas. Escoitar un programa de Radio 2 que se chama Los Raros, de Juan Luis de Viana. E agora que a radio se pode escoitar a calquer hora, en calquer momento, non hai que sintonizar, uno entra na página web e descarga. E realmente chamalle Los Raros, son un montón de compositores que ninguén foi capaz de clasificar, porque non estuveron nin ben na corrente, o principal, etc. E aí hai unha música fantástica por descubrir, e eu non vou entrar no debate de que é mellor ou peor, pero existe, quero dicir, que existe e que a veces a historia hai que reescribirla. Eu, para preparar esta conferencia, se me ocurrir a Biblioteca de Historia en Santiago, coller un libro de historia contemporánea publicado no ano 1962, que dicía que o futuro da música, poñían en Stravinsky, porque o autor o decidía así, era un autor alemán, que agora xa ni me acordo o nome, que seguía os seus parámetros rítmicos. E, bueno, non se sabe máis, en fin, está ben comparar os libros. Bueno, outras posibilidades, eu vou rematando para non enrollarme moito máis, sería volver a coller esa idea de que a nota non vive sola, sino que vive dentro dunha masa sonora, e que ese discurso de movimento de sonidos, de masas de sonidos, é o que crea a composición. Aí tedes algúns exemplos que, sendo honesto, son diferentes, non é a mesma música de Xenakis, que está baseada na matemática e na probabilística, que a música que fixo Penderecki nesta época, pero un pouco a idea circula por aí. Vamos a escoitar un fragmento do Trenos polas víctimas de Hiroshima, de Penderecki, que é unha obra que se basa tamén se dicía, no ruidismo, na sonoridade. Non é tanto a melodía, que xa vedes que perdímola hai unhas décadas xa, sino como as masas de sonido evolucionan, se moven. Un par de cousas máis para rematar. Unha é a aparición nesta época do que se chama teatro instrumental, é dicir, obras que realmente son para instrumentistas, pero que o compositor exixe ao instrumentista moverse polo escenario e facer certos acenos, movimentos, e que non sendo ópera ni música para teatro pasa a ser teatro instrumental. Tamén música improvisada, como do grupo Nueva Consonanza, que xa fai nos parámetros desta música de vanguarda, música que ten un componente participativo, como esta música de Ruszewski, donde
O que nos dá o compositor simplemente son unhas instruccións, unhas palabras e unha liña moi básica a partir da cal os músicos teñen que facer certo tipo de improvisación con todo aquela, seguindo esas ideas que nos dá ao principio. Of age and a greater coming together is responsible for the speed. Todo o que está sonando aí, o baixo é o que está escrito, pero toda esa masa de sonido a elixen os instrumentistas no momento. Combination of age and a greater coming together is responsible for the speed of the passing time. Bueno, como me queda pouco tempo, vou a centrarme en 3 ou 4 cousas e remato para non darvos máis a chapa. Ni que dicir ten, xa o ides vendo desde o principio da charla, que todo este cambio de estética, esta necesidade de buscar novos sonidos, a veces a única maneira de plasmarlo non é utilizando as partituras convencionais, as notas convencionais, as notas de toda a vida, para entendernos, sino utilizar outro tipo de grafías, para tratar de plasmar outro tipo de sonidos. Iso ten que ver tamén co cambio da técnica dos instrumentos, e de lo ver tamén hoxe no concerto, como o piano que des ver na obra de Caramp non é un piano simplemente tocado ao uso, como podemos entender, sino con moitísimo máis repertorio e moita máis riqueza tímbrica e sonora. Chegamos nun momento en que se pode entrar de que hai unha idea na música, non é un estilo en concreto, pero si algo que pulula por aí, que é esa idea de calquera lugar, calquera intre. É dicir, no momento as referencias musicales dunha persoa hoxe poden ser de calquera lugar do mundo, e aí vos poño a obra de Stockhausen, Telemusik, que é unha obra electrónica onde colle grabacións de músicas folclóricas de diversas partes do mundo, ou incluso unha referencia a música antiga. Cando falamos de música antiga, falamos a música de Bach para atrás, non falamos da música de ni meus tíos ni meus avós, quero dicir que quede claro. E chegamos a un fenómeno que para min é, isto vou facer un pouco de filosofía e o que lle salga mo pola cabeza, pois pídolle perdón de antemán. Entramos nunha cosa moi interesante que é o que se chama metamúsica. Hai toda unha serie de composicións a finales dos 60, principios dos 70, e incluso hoxe, onde úsase a cita, é dicir, coller elementos de outras músicas e colocalos dentro dunha composición. Usar música para facer outra música non é nada novo, eso existe desde hai 1000 anos na tradición europea, desde, bueno, por non ponerme aquí estupendo, desde as misas do Renacemento, o cantus firmus, etc. Bueno, o que é diferente é esa idea de collage, de coller un elemento dunha música e transportalo para outra, e poñela outra, e poñela outra. Esta especie de xogo un pouco estrano ten que ver para min co que é o fin da utopía no ano 68 do cambio do mundo, e o recoñecemento de que a historia se acabou, de que a historia está aí para collela, que o tempo non avanza, estamos lo case vivindo hoxe, e que entonces todo está aí para recoller. E é como dicía un compositor francés, Philippe Manuri, dicía que a posmodernidade, que no que se supón que nós vivimos, iso din, os que saben máis desto, é o peso aplastante da historia. Hai un ensaio de Fukuyama do ano 92, que é o final da historia, que o que queira lelo, e logo ver o atentado ás Torres Xemelas e comparar a ver que facer un sopesar aí e tal. Bueno, un exemplo de metamúsica brutal, e entón aproveito para introducir as imaxes dos dos protagonistas do concerto doxe, é a Sinfonía para 8 voces e orquestra de Berio, que é unha obra no que no seu terceiro movimento utiliza o excerso unha sinfonía de Mahler. Mahler fora un compositor que morreu en 1911, que supoño que tamén se falaría na anterior charla, pero bueno, é un compositor vienés, bueno, que tamén tuvo unha vida moi curiosa e que ten un pouco de metamúsica. Isto para os que sodes músicos aquí, hai algo de metamúsica tamén na música de Mahler, pero bueno, ao polo menos. Nese movimento que fai Berio é coller a obra e esa obra prácticamente sobre ela empezar a facer música e poñer as citas, aparecen citas de todas esas obras que hai aí, que son moi difíciles de recoñecer, porque a veces aparece un acorde, un grupo de notas transformados. Berio decía que era como un río que vai aflorando, ¿no? De feito se escoita ese movimento e un recoñece a música de Mahler, pero por encima hai toda unha serie de citas e de, en fin, a mí me recorda un pouco que era un palimpsesto, que eran aqueles pergaminos que se borraban, ¿no? Para reaproveitalos, pero con técnicas modernas podemos saber o que estaba escrito antes.
A Sinfonía de Verdi é o que está detrás da diapositiva. Eu tamén quixen facer un pouco o xogo, é o que está detrás dela. Vamos a escoitar o principio. Bueno, se me deixa... Se escoita un balseado por detrás. Bueno, como me queda moi pouco tempo e non me vou privar do gran final que teño preparado, vou simplemente pasar un pouco por encima de compositores que eu chamo outsiders, que están na vanguarda, pero que a veces foron moi difíciles de clasificar. Hai un que é especialmente curioso, que é Chelsea, e que, gracias ao cal, se poden tamén entender certas cousas que se fixeron despois. Poño a José Luis de Delás, que é compositor español que viu toda a vida en Alemania e moi particular, e tamén me aproveito porque foi meu profesor, entonces, fago promoción del. E logo, nesta época, hai moitos compositores que utilizan a música con elementos, como se recuperaran certos elementos melódicos, pero dentro dun sistema moi repetitivo. O máis conocido é o minimalismo americano, que se basea en coller pequenos patróns rítmicos que van evolucionando pouco a pouco. Bueno, se me deixa isto outra vez, claro. Por exemplo, o drumming de Steve Reich, algún lle sonará, supoño. Bueno, e se me permitides acabar explicando a imaxe do planeta Terra e a imaxe de Stockhausen, me van permitir sobre todo Xacob e Vicente, que estou comendo algúns minutos. Esta é unha foto tomada polo Apolo 17, foi a última nave Apolo que foi á Lúa, porque fomos á Lúa, senón os soviéticos terían posto o rito no ceo. No ano 72, un pouco é o peche desta conferencia, non? Entón, eu quería facer un suposto, pouco para pensar que entendemos por música cando falamos de música, que neste caso que temos feito, aparte de escoitar, é falar de música, sobre todo eu. Todo eu. Bueno, pois supoñamos que estamos no ano 1939 e un extraterrestre, un noso amigo extraterrestre estudioso da música, musicólogo, ven estudiar a música do planeta. É un señor sin presuicios. Vai chegar aquí e fan un encargo. Investiga a música que hai, vamos a entendernos entre nós, no mundo occidental. Fago un repaso da charla rápido, isto máis ou menos é o que había nos anos 30. E cando volvo ao seu planeta, e a xente lle pregunta, ponnos algo así característico do que a xente escoita e lle gusta. E entonces activa a súa grabadora e sona isto. Este era o gran éxito de finales dos 30 e principios dos 40, Lili Marlene. Bueno, non vou entrar na historia da canción, que é archiconocida. Nas últimas historias da música do século XX se nos apunta que hai outras correntes que temos moi claras para despois da posguerra, esa especie de divorcio entre música culta, música artística e música popular urbana. E Derek Scott, por exemplo, xa nun artículo estupendo que se chama Outras correntes principais, música lixeira e música easy listening, que é tamén un marchamo inglés, falanos deso e ele é sinceiro solo deses estilos para a parte anglosaxón. El mismo di, bueno, me deixo o tango, deixo outras cousas de outros ámbitos. Pero, para rematar a cuestión,
Resulta que o extraterrestre volve en 1967 e esta vez xa estamos precavidos, e esta vez non nos vai meter porque non somos uns musicólogos moi eruditos e sabemos cal é a boa música. Entón, dicimos, ven pa aquí, XR4, como te chames, e este é un señor importante, que vayas a tu planeta te vas a falar de Stockhausen, porque estuve nunha charla e falaron del como 4 veces, aí está co seu estudio electrónico e non sei que. E o extraterrestre, que un ser moi listo e con moi boa memoria, pensa e dice, eu este señor coñezo, vino en algunha parte. Un tipo que pensa, e dice, caramba, é este, no? Está aí coloreado e non sei quanto. E unha vez que ve a imaxe, o extraterrestre chega á conclusión de que este compositor é importante porque é amigo destos 4 señores de Liverpool. E con isto que vos faga pensar. Quero recomendarvos encarecidamente o concerto. Puxen aí o programa mal, está cambiado, xa me o advertiron, pero bueno, vos tedes o programa na mao ben, que vos quededes un pouco con estas ideas un pouco xeral, que vos estimulase un pouco a curiosidade, e para mí sempre é estupendo dar unha charla aquí ao lado deste atrio, donde xogaba o fútbol e de pequeno me botaba o cuengo de turno e logo íbamos ao parque e entonces nos botaba o guardia do parque, co cual non podíamos xogar o fútbol en ninguna parte, vale? E espero que teñades disfrutado tanto da charla como disfrutei eu, así que moitísimas gracias pola atención.
Thank you.